Quería dicir catro palabras que levo intentando dicir 2 anos e non fun capaz. E as 4 palabras las vou dicir bunas berrar. Hai festa do viño, cona! Despois de 2 anos, por fin, houbo Festa do Viño de Barro. O evento regresou por todo alto con Johnny Windmill como pregoeiro. O músico animou a veciñanza da Rúa das Baladas durante o confinamento. Unha tarefa que lle valeu para que o Concello lle encargase dar os pregóns nas festas do 2020-2021 que finalmente non se puideron celebrar. Pero nesta ocasión si foi posible e na súa intervención tivo palabras de lembranza para as vítimas da COVID. Nos encerraron un sábado e o domingo temos que facer algo, que estou loco. Salimos ao balcón, puxemos música para nós, un vermuciño, e de aí saliu o que naceu. Pero antes de continuar con este pregón, quería, seguindo o que facíamos ás 8 da tarde, quero brindar un gran aplauso para todos e cada un de vos do que estades aquí, pero sobre todo polo recordo das persoas que non puideron continuar coa carreira da vida e que hoxe non están aquí. E tras o pregón, a 43ª edición da festa non defraudou. O evento contou coa implicación das 4 adegas asentadas na localidade e do sector hostaleiro que ofreceron os viños da zona a prezos populares. A resposta do público, logo de 2 anos, inmellorable. É unha gran satisfacción atoparte aquí rodeado de tanta xente e de que a xente poida disfrutar realmente da vida social e dun evento como a Festa do Viño, non? Ademais, tamén volveron as catas a dos viños caseiros e tamén o certame da denominación de orixe Rías Baixas. Neste caso participaron 21 marcas amparadas por 16 adegas. Trailará de Adegas do Rexurdir fíxose co primeiro premio, seguido de Sin Palabras de Adegas Castrobrei e Moraima. O alcalde aproveita para poñer o acento nos viños feitos na localidade. Unha tradición di que vende vello cun bo facer herdado de xeración en xeración. Eu creo que a xente que fai o viño foi aprendendo dos seus pais, dos seus avós, e entón esa maneira de tratar o viño con moito cariño, esa uva, sacarlle todo o proveito posible, fai que os viños de barro sempre foran moi demandados. A festa tamén recuperou a súa programación paralela, houbo sardiñada, actividades para a rapazada, eventos deportivos e, por suposto, música. Ademais das orquestras, na tarde do domingo polo escenario desfilaron varios artistas da localidade, entre eles o propio Johnny Windmill ou a banda Xuvenil de Barro. O broche final veu da man de Milladoiro, que volveu tocar neste concello despois de 41 anos. En Barro tocamos fai por aí 41 anos, era cando estábamos empezando, que non volvemos dende aquela, o sea, pero ten mérito que unha banda que empezaba naqueles momentos, viñemos a Barro, tocáramos ali, aí arriba nun campo de festa que había. A última vez que Milladoiro actuou en Barro foi no ano 81 na festa do Labrego da Asociación Oxestal.